Tan só poden abrir ata as 5 da tarde e servir en terraza o 50% da súa capacidade. Con estas restriccións, os números non dan, polo que moitos hostaleiros de Boiro están a piques de baixar a reixa definitivamente. Agora, ademais, teñen que engadir as denuncias cursadas esta mañá en varios establecementos da Rúa Peonil por incumprir algunhas das medidas anti-Covid. Hoxe a mañá, pois, efectivamente, estuveron aquí, creo que cursaron varias denuncias, bueno, pois non sei exactamente, pero eu creo que se están ensañando moito con nós e creo que en Boiro, creo que exactamente cos cribados que levamos en Boiro na hostelería, creo que non houve tantos casos. E menos nas no que levamos agora de do que é terraza e as restriccións que tuvemos, é que é imposible que nos condenen así como se fóramos uns criminales. Que tuvemos unha inspección moi moi fuerte, vale que a situación sanitaria é preocupante, pero bueno, si a hostelería non é compatible ca normalidade, que nos cerre, non? Os hostaleiros denuncian a inconcreción das normas e a dificultade para cumprir con algunhas das obrigas impostas. Que é moi difícil, a ver, o do metro e medio, eu non sei se un metro 30, a veces será un metro 60, o de os parapetos, é que coa que está caendo de mal tempo, as terrazas, vale, eu non sei se están ben ou mal, pero te imagínate co día que ven, non sei, co día que hubo onte, co día que hubo xa mañán, o 100% quizás non estemos, pero bueno, quen o que está? Hai unhas normativas que é difícil comprender como son. Nós non sabemos se unha persona ten que fumar a unha distancia, a outra, se pode estar dous a fumar, é moi difícil saber. Con esta situación e ante as escasas expectativas de mellora, son moitos os que ven cada vez máis preto o peche definitivo dos seus negocios. Todos son dificultades. E non podemos, eso vai chegar un momento de que, bueno, pois habrá que pechar e cambiar de traballo. A situación é límite, porque economicamente, máis personalmente, porque non só son os cartos, senón a presión de vir todos os días ao teu puesto de traballo, que non nos queda outro, ao final non sabemos que facer moi ben. Estamos como nun limbo legal.